damos comezo a sesión plenaria extraordinaria urxente. A primeiro punto da orde do día, a notificación se procede da urxencia da sesión. Entón, paso a lerdes a proposta da alcaldía relativa á notificación da urxencia da sesión, que xa deben de ter no seu poder e terá consultado. De xeito ordinario, as sesións de órganos colexiados deben ser convocadas con antelación mínima de 2 días hábiles entre a data da convocatoria e o día da celebración da sesión de que se trate. Non obstante, poderán celebrarse sesións con carácter de urxentes sen respetar esa antelación na convocatoria cando existan razóns debidamente motivadas de urxente que si o aconselle. Requerindose que o pleno do ente local ratifique esa urxencia na convocatoria de sesión por maioría sí. As razóns que motivan a urxencia na convocatoria de sesión son as seguintes. Aprobación do convenio colectivo do persoal laboral do Concello de Lousame. É urxente e prioritario acelerar a aprobación do convenio colectivo do persoal laboral do Concello de Lousame co objetivo de que poida entrar en vigor o máis axiña posible. O persoal laboral do Concello de Lousame, xunto coa parte empresarial, leva traballando na aprobación do convenio colectivo dende o 2 de 8 de 2017, cando se presentou a proposta ao borrador para o seu estudo e análise. Os graves problemas de persoal do Concello de Lousame que sufriu nesta legislatura co vacante da Secretaría de Intervención dende xunio de 2015 ata outubro de 2018, e do ano pasado, fixo imposible que se pudera rematar o estudo e análise coa profundidade requerida até o mes de maio de 2019. Unha vez asinado polas partes e aprobado polo Pleno, debe ser presentado ante a autoridade laboral competente ao efecto do seu rexistro, para posteriormente ser publicado pola autoridade laboral no boletín oficial da provincia. Unha pronta aprobación do expediente de modificación marcará o comezo do procedimento e posibilitará a súa entrada en vigor no máis breve prazo que sexa posible. Por todos estes antecedentes, esta alcaldía propón ao Pleno Corporativo de Lousame que ratifique a urxencia de sesión extraordinaria e urxente convocada para o día de hoxe. Votos a favor da urxencia, votos en contra da urxencia e abstencións. Pasamos entón agora... Todo intervir? Despois non... Canto falle agora do segundo punto, agora estamos na ratificación do centro de sesión, se quere tamén pode falar, se non pode tocar. O segundo punto da do día, aprobación se procede do convenio colectivo para o persoal laboral do Concello de Lousame. Eu comentar con respecto a este punto que desde o inicio da legislatura, hai 4 anos agora, se mostrou a asociación do equipo de goberno o interés máximo en que en esta legislatura quedase aprobado unha asignatura pendente que había co persoal laboral, que era a aprobación deste convenio. As datas que as vou a ir mencionando, porque as tengo aquí, teño as actas, son as seguintes. En agosto de 2017 se presentan o primeiro borrador. O 18 de febreiro de 2018 hai a primeira reunión da mesa de negociación, da que teño aquí as actas para que se podan consultar, e ali nesa reunión, aparte de falar negociar puntos do convenio, se recoñece os trienios destes traballadores e se asumen dende 1 de xaneiro dese ano. O 16 de 5 de 2019 os servicios técnicos, a Secretaría de Intervención, acaba o seu informe e o entrega a alcaldía, que o remite no mesmo intre aos delegados sindicais destes traballadores. O 22 do 5 pola mañán son convocada unha mesa de negociación, o 22 de maio. Tan pronto se acorda o texto na mesa de negociación, estaba a secretaria interventora e procedemos a convocar o pleno, que inmediatamente despois se reparte aos portavoces, inmediatamente para que teñan a documentación no seu poder, e despois aos outros membros da corporación. Ademais deso, as actas teñoas aquí, poden ser consultadas se quere, señor Paradela, como portavoz do seu grupo. Están aquí as actas das mesas, asinadas polos traballadores, tanto unha como outra das que lle mencionei. E tamén hai actas publicadas que pode acceder todo o público e todos os que nos escoitan e todos os veciños, onde hai preguntas que fai vostede
o 22, a anterior, e creo que hai unha intermedia que non me deu tempo a localizar, porque tive outras cousas hoxe urxentes e non pude localizar, pero hai estas dúas. O 5 de outubro de 2018, vostede pregunta e di que lle gustaría saber para cando se vai facer unha relación de postos de traballo. E eu, como alcaldesa, lle respondo, lle digo, o Concello de Lousame non ten, estou lendo a acta, textualmente, o Concello de Lousame non ten convenio colectivo. O día 1 tomou posesión a secretaria interventora. Cando unha persoa está acumulada, se fai urxente, se deixa o importante. A secretaria interventora vai comenzar por revisar o convenio colectivo que xa está feito. Ela xa se reuniu cos traballadores e cos representantes sindicais. Nese propio convenio se recolle un prazo para facer a RPT. Non recordaba en ese momento se era de 2 ou de 3 anos, hai que facelo de inmediato porque o marca así a legislación. Despois da asinatura do convenio. Coa asinatura deste convenio vanse poder pagar os trienios ao persoal laboral temporal e moitas cousas máis. Unha vez creadas as prazas na RPT, hai que sacar esta convocatoria pública de libre concurrencia e quen o teña praza, obterá o seu posto. Eso non. O 22 de marzo, que eu creo que hai un intermedio, pero en outro momento, cando vostede necesite consultalo, e de localizo xa. Son de acceso público no portal de transparencia na página web do Concello. Vostede pregunta, ou non sei se era vostede nese momento portavoz, ou se había alguén, pero igual, é o seu grupo, que quere saber como está o tema do convenio colectivo cos traballadores. E eu lle resposto, e lle digo, falta solamente que se ponga a revisar polos servizos técnicos e xurídicos municipais, pero hai moito traballo. Hai o compromiso firme de sacalo o antes posible, e vaise facer. E recordo máis, recordo que cando se fixo o pleno ordinario, nese mesmo día, dixen que posiblemente, porque non sabía se darían acabados os informes técnicos, convocaríamos un pleno extraordinario. E eu tiña máximo interés en deixar este convenio listo, porque era unha deuda que tiña con eles desde o día 1 desta legislatura. Non é algo que se comezase a facer de improvisto, así como un venres calquera, deses que apareceron por aí, non. É un traballo de 4 anos. E están aquí as actas públicas que pode consultar quen queira e tamén na página web do Concello. E o que se fai neste convenio é equiparar os dereitos dos traballadores laborales cos funcionarios. Equiparar. Cando houve baixada de salario, se lle baixou a todos por igual, e entón tamén creemos que os dereitos teñen que ser para todos por igual. Que cando unha persoa se queda embarazada, pois que teña a mesma baixa que os laborais dos funcionarios, que teñan os mesmos días que lles corresponden, porque, e aparte digo outra cousa, creo que saia quen saia da convocatoria electoral municipal, que agora nos afrontamos todos, que hai que empezar desde o día 1 a preparar o convenio dos funcionarios, que non está feito neste Concello. Fixemos os dos laborais porque era o maior número, e hai que empezar o día primeiro a preparar, a mostrar a intención de que iso se faga, que os traballadores que son funcionarios teñan os seus delegados ou non, e empecen a traballar nese proxecto para que queden os dous convenios e tamén despois afrontar a RPT, que é unha tarefa para un Concello como o noso, pois non sinxela. Auditorio. Vamos a ver, usted, se revisa atas plenarias, tamén pode encontrar que xa no ano 16 há unha pregunta sobre o tema do convenio, vostede respondeu que estaba negociando. Estamos falando do 16, non do 17, como usted apuntaba aí. O sea que xa anteriormente nós levamos desde o inicio desta legislatura. Xa no 2009 un principio de acuerdo cos traballadores, estaba o anterior alcalde e ao final durmeu no caixón aquela negociación. Entón, non estamos falando agora. Entón, tanta dilación de tempo que ahora, en plena campaña, que vostede nos convoca a última hora un pleno, pois, cando menos, vamos a rechina un pouco. Máxime, denos unha serie de circunstancias, como pode ser de que a nos se nos entrega unha documentación que, como vostede ben dixo, no mes de marzo, se dou aos servicios técnicos do Concello para preparar, o informe, como acaba de vostede dicir,
está do 16 de maio, e usted pretende que nós, en 2 días, que repasemos todo eso e que veñamos a un pleno, hombre, pois xa me dirá. Mire, nós fixemos un manifesto e neste manifesto eu si vou fazer unha proposta de deixar isto encima da mesa, que na próxima legislatura, sala que en sala, e no primeiro pleno se leva a cabo, se afronte o tema este, e senón, pois, nós leulle o que nos acordamos, o grupo noso, e, bueno, despois decides. Ben, eu vou contestarlle as súas puntualizacións por orden según as foi expoñendo. En canto a primeira, de que fai 3 meses, de que si no 2009 non era alcaldesa, creo que deixeme non se escuden eso porque... eu non me estou escudando nunca, sí, como alcaldesa, estaba na corporación. Interrumpí en algún momento na súa exposición, se non para ver. Pois eu solamente lle rogo que se pode, sí, problema. Se pode, se podes un rato... Sí, que podo, sí. Pois, eu falo da legislatura na que estamos, desde o principio, sí que antes, o sea, como a intención, desde o primeiro día lle digo, que era aprobar este convenio, mantiveronse contactos antes de que eles elaboraran o seu borrador, incluso se ve unha persoa aquí que traballa facendo convenios por outros concellos, e lle facilitou varios borradores e nos reunimos informalmente para intentar mobilizar isto, porque os traballadores teñen tamén o seu traballo, representamos demais, pero é costoso, é un traballo maiores e que é latoso para quen non está acostumado a estar con temas laborais por medio. Teñense que asesorar, hubo reunións previas, e logo cando se empezou xa, as datas que lle facilitei son datas xa do proceso en firme, cando eles entregan un borrador, cando sabe, todo ese proceso. Pero interés, aparte, creo que, eu non digo que vostede non tivera interés no convenio, pero que o grupo de goberno tiña máximo interés, o saben todos os traballadores do concello. Todos. Porque se mantivo reunións con eles en que así se manifestou en público aquí. Ademais de eso, con respecto a ser o pleno o último día, o tempo desta legislativo, desta corporación, o que marca a lei, remata mañá. Hoxe hai plenos en moitos concellos e nós sentimos moitísimo, e persoalmente eu, que vostede cambie unha letra das súas siglas, como é a O por a P, é dicir, a O de obrero, que a subyugue ahora mismo a partido, para non aprobar este convenio. Entonces, é mellor non atraía, pero o que teníamos que facer sendo responsables era traemos o convenio, felicitarnos todos de que se pudera facer e aprobarlo conxuntamente, porque é o que necesitan os traballadores e é unha ferramenta máis que está aí para continuar traballando a quen lle toque na próxima legislatura, comezar con os funcionarios, comezar a RPT, que tarefa non fácil e non deixa de ser conflictiva en todos os concellos nos que se realiza, e non estar tirándonos os trastos cando é un tema que a mí me parece que non é para iso, sino para felicitarse e dicir, pois xa está, unha cousa menos que queda por facer. Os traballadores están contentos, verdad? Os traballadores... E teñen conocimento do que se firma? Os traballadores... Teñen conocimento do que se firma? Perdón, que non lle contestei unha das cousas. Disculpe, señor Paradela, a mí non me diga, eso non é cousa mía. Pero eu vou dicir mal, pero déixeme que lle conteste o que vostede dixo antes, que fixo 3 preguntas, contestei a 2. Con respecto ao tempo de ler o convenio, vale? Nós temos uns técnicos xurídicos que analizaron ese convenio legalmente, que o miraron, que ten vostede o seu informe, que é o mesmo que mirallei onde está clarísimo cada apartado e se pudo referir a él, que ten o convenio. Eu me fío totalmente, porque senón non podería estar no posto no que estou agora ocupando, e que pode ocupar outro no calquer momento, que é o técnico que teño a secretaria interventora, que lle levou un montón de tempo de dedicación e que eu tamén quero no nome dos traballadores, e no propio, supoño que de todos, do grupo do goberno sí, e supoño que se suman tamén esto, non, pero eu xa estou sumando a vostedes sin que mo diga a esta felicitación e ao esforzo de incluso vir algún fin de semana para poder facer este informe. Porque o atraso que había no Concello de estar 2 anos en secretario interventor non se refire solamente a isto, que había moitos expedientes sin tramitar e todavía queda algún. Entón, o que eu lle respondía nesa acta que acabo de ler, o urxente, a veces, deixa que quede sin facer o importante, pero as dúas cousas había que faceras. E
o sabe, e non quero facer que se pronuncie nesto porque non quero que se meta nesta dialéctica, pero o secretario sabe que todos os días decía, a ver se podemos quitar o convenio, todos os días, e o sabe, e non quero que se pronuncie porque non quero meter eu nesto que non é tarefa que ela teña que asumir, pero estou ca miña conciencia totalmente tranquila porque era un compromiso que tiña e quería cumplilo, igual que outros, e todos os que puden os cumprín e os que non, pois o sinto moito, pido disculpas a quen me comprometeran algo e non pude asumir, e se fará, se pode, e se non, pois o continuarán facendo outros que o que manda a democracia. E non teño nada máis que decir neste punto. Sometemos a votación. E pois, vostede pode ler o seu manifesto, pero primeiro sometemos a votación o convenio, e despois o ler, non hai robos, pero non deixo. Eu non vou entrar na dinámica de votar unha cousa, e vou repetir porque non é un traballador, nin dous, nin tres, nin catro, que se queixan de que non teñen conocimiento do que se firmou e non teñen constancia, e a mí me parece que esta firma a prisa correndo vai en contra... A ver, por favor, me gustaría que vamos a ver. Podo decirle, a falar de sobre isto, me gustaría que estiveran aquí traballadores e puderan expresarse. Déxeme que lle explique o como é o proceso. O borrador o presentaron conjuntamente con todos, se tuveron reunións. O que se aclarou nese borrador, despois de ter o informe de secretaría que tuvo vostede na súa man igual que a mí. Desde xaneiro non ten ninguna reunión os traballadores. Iso non é que eu non os teño Bueno, que claro, saber. Pero podo seguir. Usted só ten que saber a súa parte. Ben, ten que saber a señor Paradela, respeta a orde do pleno, por favor, me deixe contestar. Logo vou dar tempo outra vez para que poda replicar. Pero xa, unha vez máis, porque xa está debatido. E o seguinte, eu dixenlle, e volvo a decir, que entregaron o borrador en agosto de 27. Si, espera un momento. Ese borrador o viu todo o mundo. Despois volveron a ter outra reunión na que explicaron a que se chegaran a mesa de negociación e o trasladaron, porque iso sei. Volveron a ter outra reunión entre eles para informarle dos trienios. E ese borrador mismo, non hubo outro, é o que informou a secretaria interventora que a súa formación xurídica e que as consultas que tuvo que facer as que necesitou para facer un bo informe é que o que non era, non se xustaba a legalidade, debía ser eliminado, porque de nada vale encher un convenio de cousas que a mí me daría igual, se despois, cando hai que aplicalas, resulta que son recurridas como outros concellos ou son reparadas por intervención dicindo que non son legales. O que podemos decir é que este convenio se axusta a legalidade e equipara laborais con funcionarios. Eso é o que podemos decir, e iso afirmo porque é o que se me trasladou e o que eu confío plenamente no informe do tempo. E non teño nada máis que decir e que deberamos estar todos satisfeitos de que isto suceda. E os convenios, aparte, sempre... Se non están feitos os traballadores, non vamos estar nos. A maioría dos traballadores. A maioría dos traballadores. Agora é a maioría, pero que eu xa... Non sei. É que me vou dicir máis. Estamos, ustedes saben que como nos movemos, que estamos o noso sistema representativo, creo, se vostede cree neso, porque a mellor xa son máis os que non creen neso. Hai un sistema representativo. Entón, os traballadores tamén teñen un sistema representativo, que son os 3 delegados sindicais, que elixiron eles. Eu non me metí para nada absolutamente jamás en eso, nin penso facer. E dou a miña palabra. Deixenme rematar. Entón, unha vez que entregamos o borrador, que hai feito o seu informe, e resulta que os representantes sindicais, hubo un tempo de alegacións, de que tiveron, que creo que non presentou ninguén alegacións, pero meses de alegacións, eses 3. E despois, ese borrador é analizado por un xurídico, emite o seu informe, e é a mesa negociadora a que ten que aprobaron ou rexeitaron, e se aprobou, e sigo dicindo, e aparte os convenios, dentro de un ano, de 2, quen este, que queren volver a facer unha reforma, corríxame se me equivoco, os que sexan, por iso dixen, os que sexan, se pode volver a retomar. Este anual, por iso... Vai hasta o 31 de decembro do 19. Logo podese denunciar ou modificar o convenio. Usted tamén sabe que... Por favor, o público, ao final, se queren, poden participar, pero hace que se levanta a sesión. Usted tamén sabe que a señora secretaria sempre, cando fai algún pon sin perjuicio de... ¿verdad? Vamos a ver. Non, eu non estou dudando, vamos a ver, volvo ao mismo. Entonces, no que estamos, nós, se usted somete a votación, antes de votar, nos levantámonos e non vamos a entrar
na votación Vou de... someter a votación, Bueno, por suposto, como non vou someter a votación. Pois nos Defender os obreros sempre. Sí, claro, nos estamos en contra deles. Eu non digo que este en contra, está tomando unha actitud equivocada. No, volvo a Sí, repetir. pero non. Hai moitos traballadores que non teñen constancia do que Pois se firmou. foron a reunións como todos. Non creo, porque desde o mes de xaneiro... Señor Paradela, señor Paradela, suspendemos o tempo Pois completo. suspenda, pero nós non vamos entrar na dinámica de votar isto. Non nos... Ben, é unha pena que un tema tan importante como pode ser o de recoñecer os dereitos dos traballadores, o de aprobar un convenio, se utilice pois para facer o que xa supoñíamos que iba a suceder por ser as datas que son. Nós non vamos a supeditar esas siglas do Partido Socialista, a O de Obrero, supeditala a partido político, porque non estamos facendo aquí campaña, a campaña se fai fora de aquí. Aquí estamos aprobando un compromiso asumido dende o inicio da legislatura, dende o inicio. E ne que hubo moita xente que dedicou moitas horas por parte dos traballadores e tamén dos técnicos do Concello e toda a intención e o compromiso firme dos que formamos parte do equipo de goberno para traerlo aquí e aprobarlo. É unha pena que isto suceda. Sometamos a votación. Votos a favor da aprobación do convenio do persoal laboral do Concello de Lousame, donde se equipara os dereitos dos funcionarios. E o demais, xa non podemos. Moitas gracias ás relacións, pero nós gravamos todos os plenos, todos, e os facemos públicos íntegros, co cual os pode consultar todas as persoas que teñan e velos na nosa web de transparencia. Moitas gracias aos asistentes.